Esta es muy mala. ¿Por qué? Porque te disparas en mirar a cara. Eu son máis dos corpos policiais que torturan e asasinan lentamente con métodos legais. Contádenos algo da orixe do grupo ou por qué xurdiu así a idea e logo por qué en galego. Bueno, nos conocemos de da carreira que fixemos xuntos de comunicación audiovisual, logo fixemos un máster de creación e desenvolvemento de guión. E a partir de aí pois decidimos montar un grupo que estaba de moda, o tema das webseries. Montamos o tema dos sketches de poetas. ¡Quieto todo el mundo! Empezamos cunha en castelán, pero porque eu quería ser pedante nesa canción, cando intento desvirtuar a alguén, pues fago en castelán. Unha cuestión de ofender. Pero creamos en galego, pues porque é o noso idioma. Os programas que hai na canle pública non saen. Tamén, exacto, ¿no? Temos unha canle pública que se dedica a darlle cartos a Lito, sacar orquestas os domingos, ao Calvo da Panorama e a Isabel Pantoja para que non vai para que pague as débedas que ten. Nese sentido si que nese sentido si que creo que está moi pouco valorada polos, digamos, polas institucións e pola xente de poder e de cartos. Agora, pola xente eu creo que non, todo o contrario. Escoite na Xunta, en Montepío. Creador do termo tixetín non puxo nunca un pronome ben. El fala mal igual galego e castelán. Con glote alago quiso ser maior, puxo un idioma para selección. Usa arma política, sociolingüística. Decreto vai, decreto ven. Dialectos para el almacén, que en español no en inglés, pero en galego no hay fin. En quizá vai, en quizá ven, hey! Galego quiero aprender, pues iso xa na casa de cada quien. El vai con mar de agora. Xoxa na casa de cada quen. El vai con mar de agora. Oh,
festivais. Por que a xente pensa que os festivais son unha cousa mala? ¿Vale? Mala no, pero está chida de mala xente. Eu creo que o concepto malo é o camping. O que hai de fora de... claro, porque... É o que se ten como malo, como que se ven aquí a beber, a fumar... No, eu creo que isto é... É cultura. É cultura como calquera, como ir ao teatro, como ir ao cine... Vas a un festival porque cultura, gusta echa música, vas a ver a tu grupo y a disfrutar de tu tiempo libre. Bueno, sí, verdad que cada vez hay... Da a mí la impresión de que cada vez hay más festivales. Más de, sí, este, de este estilo, lo que decías antes, de que las instituciones no apoyan pues, a nuestra música, a música en galego, pero para eso están, bueno, para eso los festivales pues, dan un poco de... De voz a esa gente. Claro, hay mucha gente que aposta por esto y que queréis claro. Facer da tu vida un ejemplo de esa música que escoitas en galego, de esa webserie que ves en galego, de ese libro que lees en galego, claro. Pues que pasa a tu vida un poco y que no sea vir aquí al concerto de un grupo en galego. E logo na túa vida diaria sempre falar castelán, e non vivir para nada a cultura galega, e seguir modelos globais, non? O sea, que non sexa unha cuestión de ir a un festival e dicir que ben, que estou escoitando música en galego e cantando estas letras, pero logo que quede nesa anécdota.